A chincha marrón fedorenta xa é unha praga que arrasa cultivos e infesta vivendas. Este insecto caracterízase por emitir un forte olor ao sentirse ameazado. As temperaturas suaves fan que se estenda a gran velocidade. Como se pode acabar con ela? Becho cheirento. Oxe, no termómetro. 12:37 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Lembro que temos cesta hoxe, para quen responda correctamente a unha pregunta sobre algo do que falemos hoxe no programa. Por exemplo, este asunto, porque miren que lle estemos falado aquí de pragas no programa, pero que esta é surrealista. A protagonista é unha pulga, así destas que saltan e pican, pero a peculiaridade desta volta é que neste tipo de pulgas, se a pisas, se a matas, a vinganza cheira. Galicia está sendo testemunha dun crecemento desmedido de pragas de todo tipo e cada vez máis difíciles de erradicar. A última delas chega dende Asia e o seu nome non deixa indiferente a ninguén. A chinche marrón fedorenta. E aquí o nome fai alusión ao cheiro fétido que desprende como un mecanismo de defensa cando se senta ameazada ou se lle molesta. Por se isto fora pouco, o cheiro pode chegar a durar horas e é moi complexo eliminalo do ambiente. Este insecto está totalmente adaptado ao noso clima, propágase sen control e pode chegar a ser un verdadeiro crevacabezas para a agricultura porque roe todo tipo de plantas, hortalizas, árbores froiteiras, vexetais e mesmo troncos. Esta chinche pasou antes por outras partes de España. En Bilbao e Navarra é unha praga consagrada que infesta todo tipo de vivendas particulares coando se inventase a abertura de portas. Cataluña fixo un chamamento á poboación para que eliminasen todos os exemplares que viran coa fin de evitar que se estendese. Pero como chega unha especie originaria de Asia ata aquí? Os expertos apuntan a que puido vir escondida en algunha dos milleiros de caixas que se exportan do continente asiático a diario. Unha vez aquí, atopouse cun clima de verán en pleno outono e temperaturas suaves, o que supón o seu refuxio perfecto. Non é a única chinche que se hospeda nas nosas terras, pero non hai outra como ela. Se se mira ben de preto, pódense ver facilmente pequenas manchas marmoladas e bandas brancas nas súas antenas. Convén aprender a recoñecela porque, nos gusta ou non, todo apunta a que a chinche marrón fedorenta chegou para quedar. Pois 12:40 minutos, aí estamos vendo en directo, Óscar, aí en Tui, é un problemón, non? Temos un problemón, Rocío, porque mirade aquí que temos as chinches marróns fedorentas que teñen nome, apelidos, pero aquí, en Guillarei, como se chaman? Zapateiros. Zapateiros, e ti tes aquí na casa, tes destes amoreas. Amoreas. Teño un montón deles. O que pasa que agora están un pouco escondidos. Están un pouco escondidos, claro, e aparecenche, por exemplo, detrás das cortinas. Onte, por exemplo, onde che apareceron, Ana? Onte na chimenea. Encendín a chimenea, empezaban a salir para aí co calor, empezaron a salir polos buraquiños da chimenea, bueno, un montón deles. E como faz? Claro, o sea, ti que faz con isto? Porque, claro, xa dan un pouco de... Mirade pa aquí, porque xa dan un pouco de grimiña, xa dan un pouco de noxo, pero despois... moi mal. Cheiran moi mal cando os pisas. Cando os piso ou cando os colles ou así. Eu, precisamente, a mí non me cheiran, porque non teño olfato, pero... Por sorte. Por sorte. Os que están comigo e así me dicen, Dios mío, xa tocache un zapateiro, que fede que apestas. É que é certo que feden bastante, compañeros, porque teño eu aquí o ladiño e feden bastante, pero claro, vos estades aquí, tanto ti como os veciños que teñen destes, están gastando moitos cartos en pragas, pero non... Sí, traen para botar insecticidas e incluso traen xentes que con cousas desas para matarles, todo dicen que non hai forma de liquidalos. Non sei se alguén ten unha solución que a dé, porque eso, pero bueno, nos aquí un montón, sobre todo no verán, agora non tanto, pero no verao, madre miña, pero... Arrédelas amoreas, dicías. Amoreas, e nas cortinas, salen por calquer no paraugas, en calquer sitio, vas a por un gorro, tens que te cuidar un zapato, calquer cousa. E o peor é que xa non é que che vayan a ti, é que van como helicópteros, dicíasme que velos pasar, non? Sí, porque a veces estás quieta na cociña e de repente pasa un, Dios, como un helicóptero, ¡plim! Si fan un barullo tremendo. Pero bueno, máis que nada porque feden moito eso. Pero daño como daño, eu nunca mirei que fixeran daño, pero son asquerosos. A verdade que sí, eu podo volo dicir que son un pouco noxentos, pero menos mal que temos aquí a Rena que nos está protexendo destas chinches marróns fedorentas, amigos.
Bueno, qué maravilla, sumamos un novo dato, estas chinches, saben, van fium como helicópteros, como nos dicía esa muller de Tui. A ver, Xiana Albor, a nosa querida experta amiga, que tal, Xiana, un asunto que precisaba de que nos ilumines un pouquiño, porque, a ver, Xiana, se estamos falando de praga, entendo que se reproducen a moitísima velocidade, non? Efectivamente, Rocío, moi bons días. Teñen unha reproducción rápida e eficiente. Como dato curioso, un insecto que non chega aos 2 centímetros, unha chinche marrón fedorenta, pode chegar a copular 20 veces ao día. E, ademais, unha vez xa entran no momento reproductivo, que se alonga moito na tempada, pode chegar desde finais da primavera até todo o verán, comezan a copular todo o tempo, entre eles, indiferentemente, machos, As femias, curiosamente, van de macho en macho, de macho en macho. En cambio, o macho gustalle agardar entre femia e femia unha ouriña, así, para recuperar. Ou seja, quinta por riba montan unhas orxías fedorentas marróns, estas chinches de moito cuidado. E que inda por riba, as femias poñen moitos ovos durante a súa etapa adulta. Unha soa femia pode chegar a poñer ata 250 ovos. Sendo virxes, xa poñen ovos, e que nin sequera agardan a perder a virxinidade para poñer ovos, ou bo de eso que non son ovos que non están fecundados por sorte. Inda por riba, Rocío, poden voar, e podense desprazar unha vez son adultos, poden chegar a voar ata 5 kilómetros de distancia, así que a señora de Tui a entendo perfectamente. Non, era menos mal que non tiño olfato, Xiana, que nos dicía. E dime unha cousa, Xiana, porque moitas veces temos falado destas pragas, non? Este insecto que vende a Asia, que percorreu España. Ti crees que serán as características para que se afinque aquí na nosa terra? Pois lamentablemente tal semella que sí, como ben dís, este insecto originario da súa zona autóctona é Xapón, China, Taiwán, e chegou por primeira vez a España, deuse no 2016 en Girona, e xa é un gran problema en Cataluña porque afecta a froiteiras, por exemplo, a pereiras ou pexegueiras. En Galicia deuse de feito, estiven vendo nos arquivos entomolóxicos galegos, que unha serie de recopilacións científicas galegas, e xa teñen citas pois en Pontevedra, Lugo, Coruña, polo menos desde o 2023. E o que lle fai un factor limitante para que se asente esta especie é a temperatura. Non lle gustan nin as temperaturas por debaixo dos 15 graus, nin por riba dos 35. Así que zonas altas que teñan temperaturas baixas podense ver evitadas do asentamento desta especie exótica invasora, pero a costa galega xa sabedes que ademais de que o clima lle axeitaría este chinche fedorenta marrón, aínda por riba tería disponibilidade de alimento. Estamos vendo, Rocío, este debuxo é moi interesante porque a veciña de Tui, que por certo eu declárome fan dela, que muller tan simpática, explicouno moi ben, é que justamente este insecto entra nas casas no inverno. Nunca se vai reproducir dentro da casa, iso podemos estar tranquilos, porque as femias van colocar os ovos sempre en follas das plantas que van alimentar a eses ovos cando eclosionen, que se chaman as plantas nutricias, digamos. Así que vai nas poñer fora da casa entre primavera e verán, pero cando chegan as temperaturas frías, os adultos diríxense adentro das casas porque van ter as temperaturas que os van protexer das temperaturas extremas frías que non lle gustan nada. Unha cousiña final, Xiana, ante a dúbida, que che pique a chinche ou aguantar o cheiro despois, ti que farías? Aguantar o cheiro. Aguantas o cheiro? Eu creo que tamén o faría. É que non sei, non sabería que dicir. Eu creo que tamén estaría contigo. Querida Xiana. Rapidiño se pasa. Un biquiño moi grande, compañeira, ata pronto. Que non piquen, nin morden, nin... Chao. Adiós, chao, Xiana. Bueno, é que é un dilema o do cheiro ou unha picadura de chinche que xa nos teñen contado aquí que tampouco é moco de pavo, Sí, pero di Xiana que lle mandamos un biquiño que rapidiño se pasa o cheiro, non, din que perdura como 2 horas. Xa, o contaban aí, bueno, esa muller se libra porque non ten cheiro, dicía, pero... Que nome máis ben posto, chinche, marrón, fedorenta, non tes dúbida ninguna, non hai latín, non hai nada. Non vos pareceu como moi grande o insecto, Xosé Antón, non?
A ver, pregunto, o sea, non porque seas entomólogo, o sea, é que de verdade chamou unha atención o tamaño, Estou totalmente abrallado entre o que dixo a señora e o que dixo Ana, vamos, é que... A ver, últimamente, chinches, Celina, estamos facendo todos un máster en especies exóticas, porque lembro que temos Exóticas, por aí exóticas. sobrevoando exóticas invasoras, que temos este avispón xigante asiático, en calquera momento lles temos que empezar a falar del tamén, que a verdade é un fastidio, Celina. Totalmente, aparte eu escoitar Asia e poñernos todos a temblar. Si do que ven de ali, primeira non? volutina, todo o que ven de alá non é por nada, pero non nos... Acordadevos das palmeiras, Sí, do bicho que acabou Tamén veu de Asia, colonizando... Miguel Ángel. Veu de Asia, acabou colonizando e destruindo. Bueno, pois isto nos implicará, Celina, pois investigación, como sempre a ciencia ten que salvarnos nestes casos, non? Sobre todo porque, a ver, foi narrado con moito humor pola señora de Tui, agradecemos que foi moi gracioso, pero claro, ao final é unha praga, ameaza os cultivos, ten as condicións meteorolóxicas perfectas para causar estragos, de feito xa hai máis de un causado. O sea, con ese nivel de reproducción, pois a ver se consiguen os investigadores algunha solución para ese nivel de reproducción que de xeito tan prolixo e simpático como sempre nos explicou a nosa querida Xena Albor.